O Concello de Ribeira procederá este mes a adxudicar o contrato de conserxería no aparcadoiro do Centenario. A partir do 1 de agosto, a instalación permanecerá aberta todos os días do ano, cun horario ininterrompido ás 24 horas. Neste mes de xullo procederase tamén a adxudicar directamente o contrato de conserxería, por tanto, é un servizo que vai verse mellorado para toda a poboación. Cando a empresa nova que gañou o concurso, que neste caso é Cicle, unha empresa de inserción social, pois asuma xa esa instalación, pasará a ter un horario ininterrompido de 24 horas, por tanto, calquera persoa vai poder deixar o seu vehículo durante calquera momento, durante as 24 horas do día, mellorarase esa instalación pública. Instalaránse tamén unhas novas barreiras de acceso, así como caixeiros automáticos que permitan o pagamento digital. E tamén queda pendente a dotación de novo mobiliario pois ligado á apertura e aos caixeiros automáticos, non? Haberá unhas novas barreiras de acceso, haberá uns caixeiros automáticos digitais e tamén dispoñibles para pagar con medios electrónicos. Con estas actuacións concluirá a reforma integral do parking para prestar un servizo axeitado aos seus usuarios.